Ola de novo. Estamos a de volta con alumnas do IES Rego de Trave. Temos a Julia, a Daniela e a Icía que veñen, bueno, pues a contarnos o que traen na súa carpa. E antes de nada, deixadme presentarvos tamén aos meus novos compañeiros da tarde, que nesta hora de 4 a 5, que son Carla, que son Idaira, que foi antes como convidada, pero vai estar na radio, e Xavi, vale? Nada, isto é moi doado. Imos preguntar un poquinho de que é o que nos trae desde o instituto. Nos pegámonos aquí ao micro e nada, os compañeros van a empezar a preguntaros, vale? Pois nada, adiante. Quen queira empezar? Idaira. Veña, Idaira, dalle. Cal dos vosos experimentos que estades expoñendo os gusta máis? A min o que máis me gusta é a identificación de billetes falsos. Podes decirle como funciona. Vale, pois nós collemos yodo e botámolo en un billete falso e nun verdadeiro. E no billete falso cambia de color a un máis oscuro e no billete verdadeiro queda do mismo color. Porque o billete falso leva almidón, que é un componente do papel, e o billete verdadeiro non. Despois collemos vitamina C e pasámola por donde botamos o yodo e ese yodo desaparece. Que interesante. A min pareceme máis interesante o cubo máxico que adivina o teu día do cumpleaños grazas ás potencias do 2. A ver, contanos como funciona iso. Porque podemos expresar todos os números do 1 ao 31 coas potencias de 2. Entón, cando vamos sumando os numeriños das esquinas, así dá o número da fecha do cumpleaños. Bueno, creo que estábamos vendo na pantalla que temos ali aí está saindo algo así, non? Ese é o voso experimento. Temos ali a nosa cámara na vosa carpa. Pois que interesante. Que máis temos? A ti que che gusta máis? A mí gusta máis o cubo, ou tamén gusta un que é para identificar a calidade do aceite. A calidade do aceite, sí. E como funciona? Porque cun rayo láser pasa a través dos diferentes bodes que ten aceite. Canto máis vermello é o láser, pois é maior a calidade. Vale. Fala como se tuvera que escoitarte aquel señor que está ali, que di que te escoita pouco, ti dá un pouco máis. Sí. Moi ben. Jova, que cosas? Traedes esas tres experiencias? Hai algunha máis? Hai unha máis, traemos o noso hotel para insectos polinizadores, Que chulo. porque nós no noso instituto temos un horto e as plantas para medrar necesitan insectos polinizadores. Entonces nós facemos unhas pequenas casiñas con ocos para que facilitarlles que veñan e que pois haya un entorno mellor. Carla, que non podemos preguntar? Como traballades a ciencia no vosso instituto? A ver, veña, Pois, Daniela, ou non? Bueno, Icía. vale. No noso instituto temos un club de ciencia que é voluntario, podes apuntar a que queira. A partir de aí facemos diversas actividades, como por exemplo esta, que é coller ciencia. Perfecto. Xavi, que podemos preguntar por aquí? Bichedes máis carpas, cal foi a que máis vos gustou? A mí gustoume máis unha das constelacións, que tiñamos que facer un puzzle coas constelacións e dábanos chapas. Está moi ben. Daira, alguma preguntiña? De onde recolledes a información os experimentos? Como se vos ocorre, quero dicir, por que traedes estes experimentos? Como se vos ocorre? Proposta de profesores? Deixanvos a vos propoñer para o Club de Ciencia? Como funciona? Normalmente son os profesores os que nos den que temos que facer e nada, facémolo. e seguir esos pasos, sí. Moi ben, moi ben. Tedes radio no cole?
Non. Sí. Sí. Temos que era por dicindo que sí. No, a ver, unha pregunta que nos gusta moito polo tema de que nos gusta moito o tema de radio. Non é comprometida. Tende radio no cole, pois xa sabedes. Non o sabedes, pero xa sabedes que tende radio no cole, o sea que tendes que participar nela. Alguma preguntinha máis, Xavi? Tedes prensa no cole? É que nós temos o noso proxecto e aquí tiran moito para cociñas da casa. Non, pero podedes, non? A ver, preguntamos ya unha cousiña máis de... Mira, é a vosa primeira vez aquí na Culler Ciencia? Viñestes algunha vez como espectadoras ou como expoñedoras? Eu viñen o ano pasado co meu antigo colexio. Eu tamén. Sodes alumnas de primeiro? Sí. Vale, moi ben. E xa participastes co voso cole do ano pasado? Eu non, porque non pude ir. Eu, en teoría, non participaba, pero vin aquí de visitante e colleronme e estiven aí explicando. Tamén. Bueno, e como vos parece a experiencia de estar aquí diante da xente, expoñendo as cousas que facedes? Pois moi boa, porque aparte de poder expoñer e poder darlle a conocer a xente os experimentos que traes, tamén podes ir vendo polos postos e pois coñecendo novas cousas. Queredes repetir a experiencia da Culler Ciencia? Sí, porque aprendemos moito, a min gustame moito explicarlle a xente, dar a coñecer novos inventos. Tendes xa o cartón de... Sí? Xa tendes puñado algo? Comezámoslo antes Vale, de comer. Non Non o rematamos, pero... Pois hai que rematalo, que hai cousas ali esperando na carpa de organización para vos. Sí. Algúnha preguntiña máis, queridos compañeiros, compañeiras? Eu teño unha dúda. Veña. Algo que os tedes cando vides